Sei que son cosas que eu non contaría se eles non fixeran o que fan. Os plátanos, unhas galletas. Os queis e galletas. Tabaco e tal. O champú. E o do sudorarte. Así que eu tamén fixen trampa. Chamei ao mellor por necesidade, sí. Eu tamén teño lengua. Eu tamén reconocín que trouxen cousas da lá da casa cando fomos. De ti non me chivei. E sei non agora que ti tampouco te chivaste de mí. Eso pásanos por ser todos. Por comentar cousas que non debíamos. Esta semana, o programa descubriu que as dúas familias fixeran trampa e meteran nas casas artigos modernos como xampús, desodorizantes e suavizantes. O tema de as cousas que había na casa ou nas casas, non fai falta ser moi listo para darse conta como foi o tema. E Carlos foi o que levantou a lebre. Carlos preparou a súa parte, quedou como bo e como máis legal e como máis sincero. Eu dera a palabra de que non dicía nada, pero Sara non dera a palabra de non dicir nada. E Sara, en defensa da súa familia, que teóricamente debe ser o que máis nos importa nesta vida, pareceme lógico e normal que dixera e que contara o que pasaba. Non nos parece legal que el, que actuou dunha forma coa intención nada máis de non perder puntos, porque non sabería por donde, ou parecería a él que estaba perdendo puntos, non sei se os perdía, pero seguro que lle pareceu, e actuou así, porque é xente falsa e que vai desta forma pola vida. Pero a vida segue en 1906. José trata de esquecer os malos momentos compoñendo unha nova canción. Non o vexo todo tan negativo como parece a veces, que si duro, que si tal, que si cual. Vexo a parte boa, precisamente diso estou escribindo. Sentimental, poético, de si che gustan apreciar certas cousas como estar no campo. Os animais teñen a súa parte boa tamén, entre as galiñas mesmo, eu que sei, esa a quiquiña con os pitiños, dentro da rudeza que son as cousas, hai a súa parte bonita. Os rapaces González comezan a xornada limpando a vaca e fano moi meticulosamente. Non lle lavades o rabo, brillades e todo menos o rabo. Claro, o rabo, porque non para de mover nunha destas coletadas. Métello dentro do caldeiro. Dunhas coletadas que le quede echa merda na cara. No, bótallo dentro do caldeiro de auga sucia. Saberás como lle queda a mitad da merda no caldeiro. Pois tamén, boa idea, sí, señor. Apunta, así, agora móvello un pouco. Aí. Aí, xa está, agora seca e xa está. Así chegaba aí. No, non lle des o rabo, deixo que se seco. Xa está. Carlos Peña tamén se ocupa dos animais. Está a xogar cun dos tenreiros. O animal ten ganas de leria e toma a con Dana, a cadela dos Peña. Non te canches, Dana. Que te vai comer, Dana? Que te vai... Que te come, Dana? Depende, que tanto me vas por aquí. A ver que fan. Cuidado que se siente el bicho. ¿Dónde te vas? Deixado na porta aberta. José remata a súa última creación musical. Titúlase A Quica e a Gorra. Teño unha quica moi ben feitiña, pero non é moi ben levadiña. De mañan cedo abrimos a porta e sempre vai a estragar na horta. A quica dorme na miña casiña, vai para o niño non cociña. Mas que sorpresa me veio un día, a miña quica non se aparecía. A miña quica batendo no peito, eu que deixo de cinco despeito. Hecho un niño que nin
as tarefas. Saúdos a todos. Os rapaces están xuntos no prado, pero entre os irmáns González e Lorenzo Peña reina un silencio cortante. Despois do enfrontamento do día anterior, ninguén ten ganas de falar. A tensión acaba en canto chega Licet. Igual, escápate por mí. Que va, que este é pastor profesional, igual que Marcos, verdad, Liz? Vamos a expone para algo. Queres montar en Fran un segundinho? Sí. Queres probar? Sí. Colleteo. Pero esto... Pois deixa a corda, a ver. E montas en Fran. Fran, está quieto, non seas malo. A as perniñas. Hija! Vamos, Fran, ándale. É un cabaliño pequeno, Fran, para os nenos, verdad, Fran? Que eres moi bo. Baixo? Sí. Sa, veña, baixo, acabou o paseo en Fran. A escena de Víctor poniendo a Licet sobre o castrón chega aos oídos de Carlos. Porque Víctor a montou no castrón, no noso castrón, que montou a nena no castrón. Bueno, xa supoñedes que é unha cousa que non me gustou nada. O estético tamén é moi feo, non? Esa estética de rapaza montada no castrón, que se vexe ben que non estaba ali, non? Que é unha cousa que se vexe ben que non estea ali, que non estaba ali, non son responsable de eso. E digo a vos, non yo digo a él porque igual yo rompí a cara, entonces, pues bueno. A situación entre as familias está nun punto sen retorno e apenas se falan entre eles. Carlos Peña propón que morra o conto e que esquezan as súas diferenzas. En conversa persoal co programa, Carlos Peña propuso facer un borrón e conta nova entre as dúas familias despois dos últimos sucesos. Queremos saber se esa proposta sería aceptada polos González Lema. Está ben. Bueno, vos que dicides logo? Aí non é bueno. Nos preguntáronos por o champú, preguntaban por o champú, e pois sí, cando viñamos dali, cando viñeron Sara dali, trouxe o champú e o desodorante. Para a familia inteira preguntaron. Bueno, eso foi a preguntar. Claro. A todos xuntos. A nos fixeron la encerrona de un por detrás, pim pam, entonces aí que... nunca se sabe, nos... Sí, ao principio. Claro, as cousas que se ven nunca se sabe as que pudo haber máis, entendes? Tamén o mellor xa reconocíamos nós tamén. Nós non estábamos... Como sabíamos isto? Nada, que eu digo que ao mellor nós non o tiñamos previsto, ao mellor outros vos podes ser o previsto. Que como podemos prever? Pois non sei, dicindo a cámara para que coma quen... A nos levaronos a Carballeira e mandaronos baixar un por un. Non sei por E qué. ainda así, que quere decir, Víctor? algunhas cousas ainda así ainda Que non sabemos como lo fixeron. A mí dá a sensación de que quere decir outra cousa. Que queres dicir, tía? Eu nada, o que dixe. E que nós tamén nos cacharon cas cosas que tiñamos, co champú, co desodorante. Pero na carta poñía que lle preocupaban as cousas que dixo Carlos e xusto 2 días despois apareceron aquí a facer isto. O sea, algo tuveches que decir, de algo de que faláramos, ti saberás. Pero ti dixeches que non ibas decir nada e a mí aí defraudaches. Dixen algo? Non sei, por eso. Pois non sabes cala. Non lle der máis a vos. 99% de que o mellor... Estar falando de máis, meu rei. Bueno, a ver, xa se verá. De feito, dixen a Víctor, a mí non me importa que fagades, eu non vou dicir nada. Eu non dixen nada. Penso en como comportamento que teñen, que igual se yo digo que se desborden. Entonces a veces penso que sí, e despois a veces penso que non, e non sei. Eu estou de acordo que podes dudar. O mesmo que nos podemos dudar que é verdad o que nos decían que vos me acusabades. Comprendes? É máis, escoita, que tampouco sabemos de que usa cosa. Porque nós non sabemos o que vos encontraron, ni o que tiñades, ni o que non tiñades. De feito, ainda nunca subín a vosa parte. A min pareceme tamén un pouco de milagro eu actúo para negociar exactamente, casi todo o que tiñamos que o souberan así tan limpiño e tan... pareceme raro tamén. Eu non sei o que tiñas ti na casa, Mais ou menos como vos. Pareceme, non sei se me equivoco, que
que igual tivemos máis vigilados polos veciños que polo vigilante. O que tampouco vexo normal é que eles nos estuveran acusando continuamente, sabendo que nos sabíamos todo o que fixeran, non? Porque ti si sabes que o veciño sabe que o obraches mal, non podes estar machacando porque dis que cada día solto. Eu creo que tanto fixemos a trampa foi por igual. Por igual non, Por igual. Bueno, pues Nós un pouco máis, pero non é por igual. Que fixéramos trampa os dos. Ainda así, bueno, eu sigo pensando que o mellor ainda hai cousas nas casas. Eso sigo dicindo. Que sigo pensando que hai cousas nas casas. Fixen unha pequena trampa na bomba de agua, porque a bomba de agua desmonteina e está oxidada por dentro, a goma está tal, é imposible sacar gota de agua dali. O sea, aí colle, vai ali, abre a chave, na pía da porca, fun a contalo aí, na pía da vaca de beber aí no camiño, colle, dalle a chave e a auga sale sola. Pero bueno, eu considero que iso non é trampa. Esa é a diferencia, aligo as estuera, pero non, pois se calles, non aí sí. É mellor facer borrón e conta nova, porque a min dixeronme que acusabades moito. Ayer cando fun ali, do que me acusades, tampouco é tan grave. Porque se me acusades de poñerme guapo diante da cámara, pois mira... Estás en todo o teu dereito de actuar diante da cámara. Claro, pois eso tampouco non é tan grave. Vale, pero actuar é distinto a vir a joder os demais, entendes? É por qué? O que dis. Pero ti, por que falas sin ter pruebas, sin saber o que... Pero que está grabado todo. Pero que está grabado, de que está grabado? Mil cousas, mil detalles. Que acabas de decir? Non sabes, mira, non sabes ningún que acabas de decir hai un rato. Vale. Lenita, non lle pases aquí. Porque me estás acusando. Me estás acusando. E nin tes pruebas, nin sabes o que dis. É que non as teño, claro, tenas... Entonces cala a boca se non sabes o que dis. Eu sei o que digo perfectamente, non me mandes calar a boca. Calo se quero, ti non me mandas calar. A consigna era desprestigiar a Carlos, fora polo que fora, porque verdadeiramente me acusan de tonterías. É dedicar moito máis tempo a preocuparse da imaxe que vai dar diante da cámara. É de facer cousas que lle parece que son as que lle van dar a importancia logo na cámara. Entonces eles, bueno, aquí facemos cada veña a cámara, facemos 4 cousas para ipé como que estamos facendo e xa chega. Terás todo o dereito a facer así, pero eu quero dicir que eu son... É que teño todo o dereito a pensar o mismo de ti, entendes? Sí, home, porque é o que me parece. Entonces teño o mesmo dereito a pensar o mismo que estás falando ti, estou non pensando eu. Pero nos vemos lo que é distinto, nos vemos. Eu tamén che vexo, teu, cando discutides por detrás e por diante da cámara, amigo. Eso tamén lo vexo, non? Que cando discutimos? Hostia, meu amigo. Unha vez, ese día que anduve contigo e con aí porque me molestou. E as patadas no peito que lle ofreces a tu irmán, que? Que patada? Hostia, todo lo mundo. Valero, pero ¿dónde vas, mentireiro? Que eres un mentireiro, pero por Dios. Sabes perfectamente que entre eles que se din esas cousas como a tonterías. Pero non digo que era a miña irmán igual como a irmán. Non digo non queira. Pero non é unha forma de falar. Patadas, só ofrecería non vexo a que ven. Non podes acusar e pretender que eu non me defenda. Non é acusar, ahora non vexo a que ven esa... É certo que a veces teño que eu entendo que os creas ti. Que queres que te diga? O mesmo que ele está falando de min, eu podo pensar dele. E doulle un motivo. Tens que respetar a miña opinión. Eu hai cousas que opino que non. E non quero remachar. De todas formas, eu creo que todos os problemas que houve son tonterías, malos entendidos. Tienes moi boa. Hai discusión, bueno, non empezas a remachar. Tío, é que contigo non se pode falar, tío. É que estás a remachar, toca juegos. Pero non remachas. Joder, é que non sei que carallo queres, meu. Que eso non soluciona nada. Porque francamente, eu non sei ainda que corajones che fixen eu ali abaixo. É que non sei. Tampouco sabes por que me insultaste, me chamaste un normal e me dicías que me tiña que ir a bueno, pues dixo por que dixo. Non sei, é unha rousada moi grande por unha tontería. Pero que non lle faltei a respeto nunca a él. Entendes? Esa está nosa, digo yo, eso non lle digo máis. Nin odiando, nin remachas máis. Con calma. Non remachas. Non remachas máis. Pero depende, hai cousas que se din con calma e levan un lume, porque ti estás moito nervioso. Creo que é mellor que non digas nada. Iba a decir que, claro, Víctor e José din que Carlos actúa, que Carlos é así, que Carlos é tal. Teño 17 anos e costoume moitos anos aprender como é Carlos, para que eu era un mes e medio dixen eles que saben como é Carlos, porque eu sei como eres, porque sei que actúas e tal e tal. Eso me costoume moitos anos aprender como é Carlos e ainda non o conozco ben. Vale, pues non digo nada.
Bueno, eu pola miña parte xa estaba en plan de acabar isto e de tratar de que ninguén acabe, eu que sei, tan perdido como para que non... punto, ois, sigues así, acabouse, ois. Para mí non existe tal conciliación. Xa é que hai que seguir e hai que levarse e hai que entenderse con outras persoas. É o que estamos tratando de facer. Outra cousa é que despois nas cámaras contemos pois que non nos gusta isto, que nos parece que a persona é así e que actúa desta forma ou da outra. Iso non ten nada que ver. Eu penso que a reconciliación non a vai haber, porque ti xa dices como se puxo Víctor, non? Que ao final non... Para el Carlos é un cabrón e para el Carlos é o peor. Bueno, chao. Marcos, O intento de reconciliación fracasa de novo e as familias marchan cada unha polo seu lado e sen resolver nada. As cosas están moi mal, a relación está moi mal. Sí. Nós non queremos quedar aquí solos o fin de semana con eles. Claro, o que queríamos pedir era que doblaran o dos guardias. En todo caso, un ten que estar arriba, outro que estea permanentemente en baixo. Porque tampouco non é que teñamos medo, pero non nos interesa afrontamientos, que pode haber en calquer momento. En un momento pode haber un enfrentamiento e ter moi mala hostia tamén. Non? Parece que duran un pouco máis os días. Eu só vexei a ordeñar, non vexei a nada máis. Doume conta de moitas cousas, pero é normal. Eu a Sara perdónolle que fala co seu home, é normal. Igual non era de liña, sabe Dios que material chegar. Sorpresa, non marches, Sara, da volta. Mira o que traía as empanadas da mano.